é iso do sangrado libre? Que sangrado libre nin que non sangrado libre. A ver, o sangrado libre é unha forma de vivir a menstruación, de xestionar a menstruación, na cal, en lugar de utilizar pois tampóns, compresa, copa menstrual, braguitas menstruais ou outro tipo de artiluxos, digamos que a persoa aprende a detectar cando vai emitir ese sangrado, porque é certo que non temos un esfínter como tal para poder regulalo, pero non estamos sangrando todo o tempo cando temos a menstruación. O sangue cae en determinados momentos. Aprendemos a detectar cando sae esa sangue e podemos contraer durante uns minutos ata acudir ao baño, soltar ese sangue, e despois xa limparnos e seguir ca nosa vida. Eso é o sangrado? Ese é o sangrado libre, sí. Claro, respecto á noticia, bueno, creo que é unha decisión de cada muller. Bueno, non está de máis que se fale, non? É que fale o goberno de Baleares, é que se fale a nivel institucional está ben, pero é certo que eu creo que é algo que pertence moito ao eido persoal, que cada unha ten que decidir con que se sinte máis cómoda. Por suposto, non vai ser algo que para todas as mulleres sexa nin planteable, o sea, igual nin o plantean, nin o queren, e para outras directamente non será posible. Pero, bueno, non está de máis, non? Que se fale, incluso, como estamos hoxe aquí, non? Para falar de outras alternativas menstruais. Bueno, pois, eu penso que, bueno, pois estas son decisións moi persoais, non? De cada muller. A verdade é que, pois, existen tantos métodos e tantas alternativas hoxe en día, non? Pero cando realmente, pois, avanzamos, non? Coa tecnoloxía, non? E temos agora, pois, un montón de cousiñas para poñerte e que son de algodón, que son super ecolóxicas e demais. Eu o digo porque hai noticias que chegan dende África, non? De ver a mulleres empregando xornais, non? Porque non teñen eses métodos. Pois tamén hai que ter en conta, non? Que hai que apreciar moito a innovación e a tecnoloxía de aqueles que velan pola comodidade. Eu xa non digo que cada unha emprego que queira, pero claro, estás agora traballando 4 horas en directo, imagínate. Claro, pero non é... É complexo, é moi complexo. Claro, pero non é incompatible, non é incompatible. Ou, por exemplo, Virginia, que está facendo ese, pois imagínate, con todo o movimento que ti tes o día, pois, claro, pois haberá mulleres que podan facelo, non? Ou tamén unha deportista de élite. Total. Que píllanos un pouco lonxe, pero lonxísimo. Unha deportista de élite pode elexir non levar nada porque lle é incómodo, porque lle roza, porque lle amagoa, e habrá fórmulas que teñan elas. Eu tive en competición na que a min o tampón por o tema do impacto xenerábame unha incomodidade e unha irritación pola suor e todo moi grande, que eu decidín levar 2 pantalóns e ser consciente de que prefería que me sangrara a esa irritación e molestia. Claro. Tamén son consciente de que a miña menstruación non teño un sangrado exagerado, Claro, non me vai caer a sangre pola perna. Isto é un tema tamén para falalo e con moito tempo, porque cada muller é un mundo. Iso é certo, non? Non todas teñen o mesmo sangrado, non todas teñen pois esa menstruación, iso tamén é certo. Ahora decías, non, que hai países nos cales pois hai menos recursos, por suposto, é algo que todas temos de ter en conta, pero é como dicir acaba o plato de comida que hai xente que non ten comida. Isto non lle vamos levar ao que non ten comida, non? Claro. Entón, en definitiva, está moi ben, está, bueno, á vista de todos. Estamos falando hoxe pola tarde na Televisión de Galicia de saúde menstrual. Isto fai 30 anos era impensable, non? Entón, isto hai que traelo á palestra e está ben que comentemos as diferentes formas que temos de manter a hixiene durante a menstruación. Pero tamén está ben que aquelas mulleres que deciden optar polo sangrado libre en momento, que non teñen por que facelo sempre, eu utilizo a copa menstrual. Parece unha opción ecolóxicamente máis respetuosa e que a que máis cómoda me atopo. Non quere decir que lle faga así a utilización dun tampón. Claro que non. Podemos utilizar nun momento determinado un tampón, nun momento determinado unha braguiña menstrual, biquinis menstruais, quero decir, o bon é ter opcións. Lidia, hai que facelo, pero con responsabilidade, non? E con hixiene, porque hai xente que cree que o tampón dura todo o día. Claro, sí, iso sí que hai que terlo en conta. Eso hai que ter moi en conta, de ti como matrona, ti o sabes ben, é dicir, a hixiene, non? Mudar continuamente, porque son zonas delicadas e que teñen que ter, pois, unha reposición importante.